O equipo de goberno, o Partido Popular, quedouse só na aprobación do documento orzamentario para o vindeiro ano 2018. A totalidade do resto de forzas na corporación votou en contra. Dende as filas populares defenderon o presuposto que ascende a 14,7 millóns de euros, unha cifra casi idéntica do ano en curso. Para eles trátase dun orzamento moi realista, acorde aos tempos que corren, no que se prevén importantes actuacións, como é o caso da construción do tan ansiado local para o Club de Remo Cabo de Cruz, presupostado n'1 millón de euros. A nivel xeral, os grupos da oposición argumentaron o seu voto en contra neste punto, baseándose nos criterios de reparto dos investimentos, moi por debaixo do que consideran necesario para satisfacer as necesidades reais do municipio. Coincidindo ademais ao sinalar que existe unha enorme falla de precisión en determinadas partidas que prevé executar o equipo de goberno. Todos eles anunciaron que presentarán alegacións ao documento, que despois da súa aprobación inicial será sometido a exposición pública.